Hola, buenos días. Son Rosana, da parroquia de Lagoa, do concello de Alfoz. Aquí estou, como podedes observar, no rural. Atrás de min vese o cementerio. Aquí podevos ir enseñando a nosa parroquia. Aí nese hueco que vedes é onde nós vivimos. E nada, e agora vouvos a presentar as miñas fillas e miña nai, que aquí estamos, que viñemos á misa. Ola, son Ana, teño 8 anos e vou facer a comunión este ano e gústame moito vivir no rural. Ola, son Laura, teño 7 anos e gústame moito vivir no rural. Ola, son Iris, teño 5 anos e gústame moito vivir no rural. Ola, son Fina, Josefina Paz, a madre de Rosana e a abuela das nenas. A min gustame moito vivir no rural, sempre vivín aquí. E aparte deso, pois colaboro na iglesia, como xa facía a miña nai, poñendo as flores, adornándoa e cuidando un pouco de todo, dos manteles e incluso ahora con isto da pandemia, pois interrompeuse todo, pero antes que estábamos preparando a celebración do rural, tamén participaba no colegio cando nos reuníamos. E nada máis. Bueno, pois xa vedes, aquí estamos todas. Eu non vos contei que desde o curso pasado son tamén catequista, colaboro na catequesis dos nenos de primeira comunión. E nada, vámonos a despedir cantándovos un pequeniño cacho dunha canción. Sí. A ver. Padre nuestro, Padre nuestro, que estás en el cielo, que estás en el cielo, santificado santificado sea tu nombre, sea tu nombre, venga a nosotros, venga a nosotros, venga tu reino, venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. adiós. Chao, chao.